Sí, creo que non hai nada que obxectar. O único que me queda é dar a enhoraboa ao Compostela, que foi do minuto 1 ao 93 moito mellor que nós, mereceu gañar de principio a fin, e un pouco máis hai que decir, só que pedirlle perdón a toda a xente que veu de Pontevedra, pedirlle perdón á afición de Pasarón, á directiva, que todos que están aquí, e todo o que eu, dentro das nosas limitacións, todo o que eu pedín, e a partir de aí non nos queda outra que esta é unha lección. Cando eu digo que nós somos un equipo que, se perdemos a perspectiva do que somos, pois somos un equipo moi vulnerable, e hoxe demostramos. Se por facer dos fichaxes porque se quedaron cortados no Can Murcia, no Cádiz, todos queremos xogar con balón ao pé, pois non tengo nada que facer. Somos o peor equipo que hai na categoría. Se nós somos un equipo que hasta aquí chegamos, xoando moi ben ao fútbol, con intensidade, con concentración, facendo as cousas perfectas, pois lucharemos por estar con millóns, pero se non é así non tengo nada que facer, porque o Compostela ganou non solo por intensidade, porque adaptouse moito mellor ao campo, e foi do minuto 1 ao 93 mellor equipo que nós. Sorprendente Freddy co sistema de inicio? Non, porque eu ia sabendo como estaba o campo. De feito, os futbolistas xa os avisei que posiblemente aos 5 ou 10 minutos iba a trocar el sistema, e troquei el sistema. Aí o partido estaba igualado, que pasa que o partido rompeuse con un córner, non só daba balón parado, porque en contra do que moitos analfabetos do fútbol din, que eu xogo todo o fútbol directo, que teño futbolistas grandes, eu teño futbolistas moi pequenos, sabíamos que contra o contrario íbamos a sofrer a balón parado, e de feito sofrimos, porque os goles viñan a balón parado. Despois tuvemos non só nos goles, tuvemos despistes tremendos, tiñamos unha máxima que non podíamos ceder un balón atrás tal como estaba o campo, pero mira, todo o que che diga, eu creo que o máis claro é que se veu no campo. Eles adaptáronse moito mellor, e tuveron moita máis forza que nós, moito máis empuxe que nós. Podemos meter un partido con a ocasión de Capi, con a ocasión de Jacobo, pero sería injusto que fóramos empatados ao descanso. E na segunda metade tuvemos para meterlo para empatar, que dúas ocasións que tuvo Borjas, pero depois eles tamén tuveron máis, e foron mellor equipo que nós, non hai nada que obxectar. Foi determinante ese segundo gol deles? Sí, pero eu creo que sí, eu creo que hubiésemos perdido igual, porque a día de hoxe hubo moito diferente dun equipo a outro. Só nos ganou por intensidade e por as disputas individuales. Ganaron todas as disputas individuales. Cando un equipo nos duelos individuales che gaña, pois evidentemente eles estaban de últimos, e nós viñemos aquí de fenómenos de cuartos, e pintarnos a cara, e sabíamos que isto iba a pasar. Ahora que acaban de decir que o Astorga tamén lle pintou a cara ao Logroñés, que isto é o que hai, e depois chamademe chorón, cando eu digo que hai que respetar a todo o mundo. A min, este equipo do Compostela, se non está de primeiro ou de segundo, como yo do principio non respetou a todo o mundo, pensaba que iba a pasar, e agora encontrase de último, pasando as puntas para salvar a categoría. Este é un equipazo, e se demostrou, e a mí non me sorprendeu nada. E nós, se perdemos a perspectiva do que somos, convertiremos unha banda, e mentre se usa este dron deste equipo, unha banda non vamos ser, xa nos chegou hoxe. E é ter a realidade do que somos. Por iso, cando dicía en Pasarón, e eu digo todo lado, que hai que disfrutar desta situación que temos un mérito, estes futbolistas teñen un mérito terrible. A mí non era o máis normal, máis fácil echar aquí a matar os futbolistas, non. Son 4 de estrando, agora teño que defenderos a muerte, porque hoxe tuveron un día desastroso, pero eles saben que se perdemos a perspectiva de cada un sabe perfectamente o que ten que facer. Se non facemos iso, somos un equipo moi vulgar, un equipo que o que fixemos iso. Agora, se somos como temos que ser, o que plasmamos nos adestamentos, o que facemos nos adestamentos, plasmamos nos partidos, é certo que somos un equipo jodido para os rivales, pero hoxe puxemos a victoria en bandexa ao Compostela. A parte do resultado, quizáis o peor esa expulsión e que se media que quede marchou tocado tamén. Denlle como Dios para recuperar, que se recupere. Que pesou máis ao final do partido? Que pesa máis a mellora? O exceso de concentración do teu equipo ou o estado do campo? O estado do campo perjudicou moito.
moito porque eu non teño futbolistas para... Primeiro non teño futbolista para meterme atrás, porque xa non é o noso estilo, e despois non teño futbolista para xogar fútbol directo. Nos temos un estilo e con ese vamos a moito, pero claro, evidentemente sabíamos que íbamos a sufrir polo estado do campo, porque eu recei para que seguira chovendo e se suspendera o partido, porque sabía que así íbamos ter poucas opcións, pero ainda así, porque non podes, por moi mal que estea o campo, por moi pouco que se pode xogar, os duelos individuales sobre o Compostela xogar un partido como se fora un equipo, e iso non é unha lección. O Compostela non é unha lección do que é competir os partidos, que eu creo que é moi doado ver a lectura deste partido. Eles xogaban a vida e nós viñamos aquí a tocar a un campo que non se podía tocar, e facer un fútbol de mentira que eu o odio. A mí gusta meter posesión no campo rival. No campo rival é onde me gusta ter posesión, non posesión no campo xa robamos para atrás para generar ti mismo as ocasións de gol. Non hai máis, porque iso é matemática pura. Mira, eu se queredes, digo os equipos que máis posesión teñen no campeonato, vale? Aquí sacas o Racing de Ferrol, Guijuelo é o equipo con máis posesión do campeonato, e o terceiro equipo con máis posesión do campeonato é o Compostela, está de último, vale? E depois hai infinidade de equipos que están abaixo e son os que máis posesión teñen do campeonato, que para que a posesión de balón hai que saber onde tes. Pois o Compostela foi super inteligente, golpeaba, apretaba arriba, non nos deixaba salir, e nos queríamos salir tocando cando o balón chega para atrás, porque non éramos capaz de dar o pase, porque o campo non se permitía, e depois nos duelos levámonos a rastro, e non hai máis voltas que dar. O único que nos queda é que isto nos valga e nos sirva para aprender, e para saber que na vida hai que ser humildes e respetar ao máximo o rival. No momento que nos perdamos a perspectiva de non respetar os rivais, somos un equipo moi vulnerable. Vale, venga, gracias.